Moi boa tarde, querida xentiña de polo mundo adiante. Eu non é que sea unha experta, pero teño moitísima experiencia co kéfir, cos nódulos de kéfir, de como traballar o kéfir, de como facer kéfir, de como facer recetas con kéfir, tartas, queso. E aquí, no meu canal, poderedes atopar un montonaxo de vídeos falándovos de como coidalo, como tratalo, como consumilo, pero nunca se me dera por facer un vídeo de como conservar o kéfir para eses días que queremos ir de vacacións, que queremos descansar porque non queremos tomar tanto, de como gardalo, congelalo para cando nos produce moitísimos nódulos e non temos a quen regalarlos, é o máis importante, como despois reactivalo, como descongelalo. Porque a verdade é que é moi fácil, pero hai que ter unhas cuantas cousas en conta para non facerlle daño. Estes días, bueno, non sei cando estás vendo este vídeo, porque o podes estar vendo en calquera momento do ano, pero agora estamos casi a finales de agosto. Este verán, moita xente preguntoume como tiña que facer para conservar os nódulos porque se iban de vacacións e non querían atendelos, non podían atendelos ou non querían descansar un pouco, porque no verán tómanse outras cousas ao millor. É verdade que contestín un montón de mensajes por privado resolvendo estas dudas, así que penso que é moi importante que faga este vídeo para as persoas que tendes nódulos, que non estades acostumbradas ou que simplemente non sabedes moi ben como tratar este tema de preservar, congelar e descongelar os nódulos para non facerles daño. Así que pasade hasta a cociña que vamos a congelar e a descongelar nódulos e a mirar como conservalos durante meses sin nin siquiera ter a necesidade de congelalos. Imos alá. Non vou a emplear, digamos, tempo deste vídeo para explicarvos o que é o kéfir, como se fai, como se saca o queso ou como se fan recetas, porque teño outros vídeos. O sea, eu penso que se chegastedes hasta aquí buscando como conservar os nódulos, que non necesitades as explicacións de que é isto que estou facendo. Pero se fose así, se chegastes a este vídeo por casualidade e non sabes o que é o kéfir, ou para que sirve, ou como nos pode axudar na nosa microbiota, na nosa salud e na nosa felicidade incluso, recomendoche buscar outros vídeos de outras persoas e senón dos meus. Ti compoñeres Nuska Kéfir na lupa buscadora de YouTube, vaiche a mostrar un montón de vídeos que teño un montón tanto de recetas como de falando do que é o kéfir. Así que voume centrar solo en como gardalo, en como conservalo. Hai varias formas de conservar os nódulos de kéfir, ou sea, os búlgaros, se queremos descansar durante uns meses ou o que sexa de tomar kéfir, porque os nódulos, recórdovos que son como unha comunidade de levaduras e bacterias e organismos que viven xuntos, que se alimentan da lactosa do leite, ten que ser leite de animal, dá igual que sea de vaca, de ovella, de cabuxa ou do que sea, alimentanse do seu azúcar, ou sea, alimentanse da lactosa do leite. Témolos que estar alimentando continuamente ou deixalos a descansar. Hai unha maneira de poñelos como a descansar, que é o que conoce todo o mundo, ou bueno, que se suele facer, que é congelalos. Para min, eu congelo os nódulos solo se me proliferan moito, se teño moitos en ese momento e non teño a quen darllos, porque recórdovos que con unha cucharada sopera de nódulos, que serán, pois nada, 10 gramos, 12 gramos ou así, podedes facer 1 litro de kéfir ao día. Iso é moitísima cantidad se sondes poucos a tomar o kéfir, quero dicir. Entonces, cando os nódulos son moitos, se non tes a quen darllos, para min unha maneira de conservalos buenísima é no congelador, ou sea, congelalos. E vamos a empezar por esta parte. Como congelar nódulos de kéfir cando tes moitos
e non tes así a quen darllos. Eu, cando congelo os nódulos, prefiero congelalos en botes así. Estes botes son reutilizados das especias, normalmente das especias que lle botamos ás comidas, non? Que dá igual cal sea a especie. Por que escollo isto? É un cristal que é bastante gordo, é duro, é resistente, comprobado, non é que disque que mo dixeron ou que o vin en internet. Isto levo comprobando eu desde fai xa moitos anos, non é algo que descubrir agora. Este cristal fano moi duro, non rompe co frío. E normalmente as tapas das especias son de plástico, co cal tamén é bo, porque se foran de metal e tocan os nódulos no metal podense dañar, pero no plástico non, aguantan bastante ben. Entón, o primeiro, un envase bo. Se queredes reciclar, digo vos eu que estes das especias son perfectos. Se non, home, pois en outro cacharriño que sea de plástico, pero que sea un plástico que soporte a congelación. En bolsas de congelación tamén estaría ben. O que non pode ser é como a intemperie, nun cubito de hielo, por exemplo, facer un cubito de hielo, porque o frío, a baixa temperatura, a intemperie, sin poñelos con algo que os proteja, o frío queima, o sea, o frío pode queimar con queimaduras como se fora o lume vivo. Entonces, para non dañalos, hai que buscar primeiro un envase bo. E te sale vos gratis. Se dades atopado unha marca de helados que realmente non sei que marca é, pero é que últimamente nos restaurantes hai algunhas marcas de helado que veñen así, en estes botes. Se os fabricantes de helado consideran que este plástico é fantástico para guardar como envase os seus helados, podedes confiar totalmente que se un helado ven en un cacharro este de plástico, é totalmente a tapa e máis a parte de abaixo. Pois, se o fabricante de helados sabe que este cacharro é bo, vou vos a dicir eu que para guardar o vosso kéfir no congelador é de lo mejorcito, é excelente. O sea, un plástico especial para congelar. Agora vamos a colar os nódulos que queremos conservar. Aínda non teño kéfir feito porque o fixen á mañá en Tomino e está o leite aínda líquido, non? Sin facer. Pero, bueno, o seu sería primeiro colar o kéfir, nódulos de kéfir, que dependendo como sea a comunidade, poden ser así máis pequeniños, poden ter como formas así como raras, ou poden ser, como os teño tido moitas veces, como largos e fan como se foran como unha sábana, non? Ás veces son moi grandes, pero isto vai a depender da familia de bacterias e de levaduras que teñamos, pero non quere dicir que sexan nin millores nin peores, todos os nódulos están genial. Esta cantidade de nódulos é moita, o sea, estes van medrando, así como van comendo, van se reproducindo e van crecendo. Son moitísimos para facer o que eu quero facer, que 1 litro para min diariamente é moito. Ahora mismo, pois, debo de estar facendo como pouco máis de medio litro, é demasiado nódulo. Entón, o que teño que facer é congelalos. A mellor forma de guardar os nódulos para congelar é directamente despois de haberlle colado o kéfir, guardar a cantidad que teñades, así, sin botarlle nada, sin botarlle leite, sin botarlle kéfir, sin lavalos, e vamos explicar o porqué. Calquera cousa que leve agua ao congelador, a agua ao congelarse, vai formando como, congélase como en cristales, non? E aumenta o seu tamaño. Se nós lavamos os nosos nódulos para meter no congelador, que nós deberíades de lavar para nada, o sea, eu nos lavo nunca, nin para cambiar de... Bueno, os que me seguides xa sabedes que eu non o fago. Cando os colamos, teñen como unha especie como de un moco, non? Unha baba que teñen, pero que é a súa maneira de comer, de alimentarse e de estar ben. O sea, que eso son como uns ácidos, non deberíamos de quitarlos. O sea, isto non se lava, porque senón os cristales de agua ao congelarse poderían dañar as estruturas dos nódulos e poderían non matalos de todo, pero sí deixar partes dañinas e ser un problema despois a hora de descongelalos, mentre están congelados non, pero despois ao descongelalos esas partes que quedan dañadas quedan como inservibles. Entón, podería ser unha entrada de bacterias non deseadas.
E canto tempo poden estar así no congelador? Mira, direivos que eu teño cacharriños así no congelador, varios, algúns poñoslle a fecha para saber cando os congelín, para ir quitando, digamos, cando me fan falta, vou quitando os que teño. A onde ibas ti? Ai, tiña aquí un cachiño de Cáceres, este é un explorador. Ti aí. Quero dicir, teño quitado do congelador cacharros destes que tiñan ao mellor 5 ou 6 anos e van perfectamente, o sea que canto tempo pode estar isto congelado? Se non se rompe a cadena do frío, se non se vai a luz, se o congelador non perde a súa temperatura, eu estou casi segura que podían botar congelados 20 ou 30 anos e descongelarse sin problema ningún. Estes bichos son moi resistentes. Sempre cando estén en un cacharro axeitado para a súa conservación bajo cero. Directamente ao congelador. E de paso que levo estes ao congelador, vou a sacar outros que teño congelados para enseñarvos a descongelalos tamén. Si vos digo a verdade, teño que buxear no congelador porque non sei nin por onde os teño, pero bueno, vamos a buscar a ver se os dou a topar. Encontreinos por fin, Dios mío. Vou sacar os dous porque teño unhas cuantas encargas para entregar e como sempre antes de entregalos os reactivo, pois vou sacar os dous. E gardo os novos que quero gardar así no congelador tal cual. Mellor que non toquen na tapa para que non se peguen na parte de arriba, o sea, deixamos que se congelen así. E se enchedes o bote, nunca o podedes encher hasta arriba porque aumentan un pouco de tamaño cando se congelan. Entón, mellor é que non cheguen arriba de todo para deixarte espacio para que expandan un pouquiño ca congelación. Algo bastante importante, non se poden descongelar a temperatura ambiente, hai nos que meter do congelador directamente na nevera, porque a temperatura ambiente é moi inestable, non sabemos que temperatura está facendo, se é no verán pode facer hasta 30 grados, e se é no inverno e temos calefacción tamén. Entón, mellor é sempre na nevera para que a descongelación sea paulatina, sea non bruta cos nódulos. Recordemos que son seres vivos, non teñen consciencia, eso espero, pero son seres vivos. Entón, os da fora, os que están máis pola parte da fora, van sair descongelando antes que os que están pola parte da dentro. Entón, non é bo que uns empecen a reactivarse, que empecen a despertar, e que os outros ainda estean medios congelados. Por eso, mellor na nevera. Canto tempo? Un día mínimo, porque senón non lle dá tempo ben a descongelar ben. Pero estaría ben que os deixades un par de días, ou 3 ou 4, sin comer, sin alimentalos, sin tocarlle, simplemente aí na nevera e deixámolos quedar. E estes pouquiños que temos aquí, que sabedes que é unha cucharadiña pequena, chegannos de sobra para facer pois pouco máis de medio litro de kéfir ao día, a temperatura ambiente. A temperatura ambiente fanse dun día para outro ben medio litro, pero se o deixamos na nevera, isto mismo pode tardar unha semana en facerse, ou máis, porque co frío relentízanse, entran como en unha especie de hibernación, que é o que fan cando se congelan, e comen menos, o sea, comen lento, comen máis pouco a pouco, ou incluso deixan de comer. Entón, a temperatura ambiente faise rápido o kéfir, e na nevera faise máis lento. E con iso podes xogar ti para decidir, para ti controlar cando queres máis ou menos kéfir. Sácalo da nevera, polo na nevera 3 días, depois sácalo un día porque o cuarto día necesitas telo. Cando empezamos a descongelar os nódulos, temos que pensar que é un proceso de reactivación, porque os nódulos estaban dormindo, o sea, entraron como en hibernación e están totalmente desconectados. Por iso hai que ser un pouquiño coidadosa co que estás facendo, amigable con eles, non? Pero reactivándoos con cariño, con dulzura e sin presa, non teño problema ningún e volven a ser os mismos nódulos de sempre desde antes de poñelos a dormir no congelador. E agora os que sacamos onte do congelador, que xa están perfectamente ben descongelados, vámonos a poñer a reactivar. Agora sí que é o momento de reactivalos, o sea, poñelos a comer
e vounos a deixar fora da nevera con leite fresco, millor é leite que non sea de cartón, canto máis fresco millor. Eu uso este de botella que está nas neveras ao lado dos iogures. E a poder ser enteiro, polo menos a primeira vez. Depois xa que se queres botarlle desnatado, pero canto menos manipulado estea o leite, pois millor vai a ser. Voulos a botar aquí para que vexades como están. Todo este líquido que vedes aquí non lle botín eu, o sea, eu congelín os nódulos como vos enseñín, pero este é o líquido, é o resultado de congelar e descongelar. Isto quítollo porque é como moi ácido para reactivalos. O sea, eu isto desboto e simplemente así os nódulos van para o cacharro. E agora botámoslle o leite. E xa só nos quedaría esperar. Cando estamos reactivando os nódulos despois dun letargo, que pode ser moi largo, porque puderon estar congelados 3 meses ou 6 anos, temos que vigilalos, non nos podemos fiar da nosa intuición de dicir, bueno, isto en 20 horas estará listo. Ao principio temos que vigilar, porque como están despertando do letargo, non sabemos como están de actividade. Entón, non nos fiemos da nosa intuición e fiémonos máis de observar. Antes de que empece a cortarse o leite para separarse o suero e que haga unha excesiva fermentación, pois xa o retiramos e volvemos a empezar, como sempre, a botarlle o leite. Eu estes que descongelín son para regalar porque teño encargas, así que, nada, mañán xa vos lo enseño. Mañán ou incluso hoxe pola tarde, porque estamos pola mañán e a hora é pola mañán, incluso pola tarde ao mellor xa estaría listo. Todo vai a depender do animados que estean estes bichejos. Sei que me ides a preguntar moitísimo por onde conseguir os nódulos. Seino, a ver, eu teño, pero eu non os podo enviar por correo porque eso é meterse en fonduras. Quero dicir, é un alimento vivo e habería que mandar nunhas condicións frías, en un transporte frío, con un pouco de... que non o vou a facer. O sea, eu non vos los mando. Se son desde por aquí da Bisbarra, non teño problema en dárvolos, se os teño, e se os teño activados ou se teño tempo para poñerme a facer estes chollos. Non teño problema en dárvolos. Pero onde conseguir entonces os nódulos donde sondes vós? Estou segurísima que alguén alrededor de vós que o ten. O sea, que se poñedes un mensaje nas vosas redes sociales ou en grupos de WhatsApp ou así, necesito nódulos que en por aquí ten, estou segurísima que encontrades alguén cerca de vós que non ten problema ningún en dárvolo, en regalárvolo. Así que, pregunta resolta. Hoxe xa é mañán, o sea, xa é o día seguinte. En menos de 24 horas, porque xa estaba listo a mañán, pero non me dou tempo a colalo, isto xa está listo. Vedes que empeza un pouquiño como a cortarse? Pois isto xa non debería de pasar. A mañán estaba perfecto. Vou vos enseñar a textura, porque é fantástica, o sea, non se lle pode pedir máis. Mirade que maravilla, o sea, que casi se pode coller así, a cucharadas. Mirade que maravillosa textura, o sea, que gordura. Está tremendo, o sea, está perfecto. Esta é a mellor prueba que podo ofrecervos para enseñarvos que os nódulos descongelados con cariño e congelados durante anos e anos valen perfectamente para facer un kéfir fantástico. Vamos a colar. Quería vos enseñar a textura deste kéfir, o sea, non é nada líquido, nada que ver cos que se compra na compra que parece leite. Mirade a textura que ten, a densidade que ten. Descongelados de onte, menos de 24 horas fixome un kéfir dunha calidad. Dios, que rico está.
Pero agora vou vos enseñar outra maneira de conservalos. Si ti imagínate que queres ir de vacacións, un mes ou 2 meses, eu non sei se hai alguén neste mundo que teña 2 meses de vacacións e que necesite facer kéfir, quero dicir. Pero si queredes descansar deles un par de meses ou 3 ou 4 ou 5, non é necesario congelalos. As que me conocedes e as que me seguides, sabedes que eu baso moitas veces o que sei, os meus conhecimentos, na investigación propia. Eu fago os meus propios experimentos e as miñas propias investigacións e descubro cousas, ás veces descubro como non teño que facelo porque sale mal, e outras veces descubro cousas que nunca vira, que non sabía e que están ben feitas. Para que vexades que non hai necesidade de congelalos, nin de matalos tampouco se non se meten no congelador. Todos os vídeos que vin en internet, en YouTube, en todos os sitios, todo o mundo che dicía que para conservar os nódulos tiñas que congelalos. E non é de todo así. Eu fixen experimentos na miña nevera e agora vou vos explicar como conservar nódulos durante máis dun ano, porque son os que levan estes que vos vou enseñar agora, sin problema ningún, sin ter que congelalos e tendos totalmente activos, sanos e que non morren. Esta fecha non a manipulí, non tiña necesidade tampouco, podedesme creer ou non creer, que tamén po caso da mi igual, estou aquí para vos enseñar. Esta fecha é a que pon, mirade, pon 18 de octubre do 2024. Estamos agora a 20 e tantos de agosto do 2025. O sea, fai casi un ano que teño estes nódulos aquí. Vámonos a mirar. E máis, xuro-vos, vámonos a mirar xuntas, ti e máis eu, porque non abrín nunca. Leva aí na nevera casi un ano, bueno, leva 11 meses, e non abrín nunca, o sea, nin lle toco casi nunca, toquinlle cando limpin a nevera ou así, pero non lle toquín nunca. Teño na parte de arriba de todo da nevera e contra atrás de todo, onde non me molestara, así que vámolo a abrir. Direivos que o olor é buenísimo, o sea que non cheira nin ácido, é como o olor do kéfir normal. Sí que está ácido, parece vinagre, pero bueno, non é malo, é un fermento moi avinagrado, pero o olor está ben, o aspecto está ben, sabedes que é blanquiño totalmente. Vámonos a emborcar agora. É impecable, o sea, non ten problema ningún, Dios mío. Está genial, o sea, está como ten que estar. Moi ácido, eso sí, porque claro, pero está genial. Demostración científica de que os nódulos non é necesario congelalos para conservalos. Casi un ano levan aí. E vou vos enseñar como gardalos na nevera polo menos durante un ano. Poñemos no cacharriño os nódulos que necesitemos deixar a descansar. Evidentemente, así, tal cual, tampouco os podemos deixar, porque están secos e o seu estado é húmedo. Leite non lle podemos botar porque seguirían activos, seguirían comendo, seguirían alimentándose e agriarían o leite. Entón, eu o que fago é botarlle kéfir, xa feito, xa fermentado, xa sin azúcares, xa sin lactosa, cubrilos, tapalos, e como isto non vai a seguir fermentando porque aquí non teñen alimento, pois non hai necesidade nin de abrir o bote, nin de molestalo para nada. Isto nunha esquiniña da nevera donde non vos moleste, na parte de arriba está perfecto, e se non, pois nun queixón na parte de abaixo tamén, donde non lle chegue moito frío. E listo, e xa está, a deixalo aí durante tempo esquecido. ...26 de agosto do 2025. E aí se vai a quedar, agora sí. Isto vai a ser un experimento para 2 anos. Eu vou tocar en 2 anos. A ver que pasa.
E estas serían as miñas dúas formas de conservar e preservar os nódulos de kéfir. Unha é congelado, pero que sepades que non só ten por que ser congelado, que tamén pode ser resguardadas na nevera. E por hoxe, nada máis. Vedes que hai moitas maneiras de coidar os vosos nódulos, pois o que vos digo sempre, coidádevos, portádevos ben e sede moi felices.